queda nada, 15 minutos y estamos rodando ya. Está a piques de facerse realidade. A piques en canto baixen a bandeira, pois podemos decir que xa temos o equipo en marcha, non? A primeira vez que realmente creín que se podía levar adiante. Digo isto por qué? Bueno, porque foi iniciativa, en este caso del, da Xunta de Galicia, pero na persona de Santiago Domínguez. Poñer en marcha un equipo profesional supón moito esforzo económico, fundamentalmente, non? E aunar vontades, non? Pois evidentemente foi un proceso difícil e complicado, pero que, bueno, que afortunadamente é realidade, non? Home, é unha ilusión, non? Unha ilusión de todo o mundo, non só desta xeración. Nesta xeración tenemos o privilexio de poder vivilo. Todos os anos que estaba en Portugal escoitei a mesma cantinela, no, este ano hai equipo profesional, este ano tal, e ti ao principio non dabas a túa película e decías, pois a ver se veño para España tal, non sei que, para aquí, para lá, pero eu incluso este ano, pois cando me dixeron, non, que decía, que o Santiago Domínguez este ten entre ceja e ceja a sacar equipo e tal, eu decía, será a historia de todos os anos, pero ves que vai tomando o corpo a cousa e tal, e a verdade é que sí que me sinto privilegiado. É tan complexo, é tanto papeleo, é un traballo de casi un ano antes de chegar aquí. Afortunadamente dixeteronnos o ok a primeira, a Unión Ciclista Internacional, e ese sinal de que as cousas se fixeron ben, non? Pero un equipo de traballo que hubo detrás importantísimo. Eu agardo que o Karpin Galiza sirva precisamente para o objetivo que para nós é fundamental, non? Apostar por o deporte de base. E eu creo que, bueno, ter un equipo profesional de ciclismo e ter grandes corredores en este equipo nos ten que supoñer un impulso definitivo a todos os clubes de base que veñen traballando durante moitos anos e un impulso definitivo para que cada vez haxa máis nenos que se acheguen a practicar o deporte en xeral e sobre todo e en particular o deporte do ciclismo, ¿no? Eu creo que ese é o objetivo fundamental. Ahora ya, digamos, está todo en marcha, lo más difícil creo que ya hemos hecho y ahora, pues bueno, ahora, digamos, ya que lo que nos corresponde a nosotros, ya por nuestra parte ya está todo, ¿no?